Gonzalo Ermo, Manuel Rivas e Dolores Tomás. Gonzalo Ermo naceu en unha aldea de Taragoña, cuxo nome nunca me lembro, Achán, que está ali á beira do río Té, próxima ao río Té, máis que ao río da Ponte Veluso, moito máis, e, por tanto, próximo ao Pacháns, a aldea que se chama Dorna, é a desembocadura onde están as ruínas da torre, sí, de Palco, onde está. Como que sí? Claro que sí. Esa, no fondo da ría de Arousa, unha das súas múltiples enseadas, no mar tamén de Manuel Antonio, este lado de este. Gonzalo é licenciado en Filoloxía Galega e actualmente está preparando a súa tese de doutoramento e tamén está exercendo a docencia na Universidade de Santiago. Publicou tan só 2 libros, que son Crack, no 2011, e Celebración, no 2014, no diario, e con só estes 2 libros Gonzalo Ermo converteuse nun fenómeno poético e literario de unha extraordinaria relevancia en Galicia. Participou xa a súa idade en numerosos recitais e festivais de poesía, non só de ámbito galego, senón tamén de ámbito internacional. E colabora en diferentes proxectos e revistas, cito aquí Dorna e Protesta. A súa, pois, é unha carreira fulgurante. Gonzalo Ermo é hoxe un dos máximos representantes da xeración dos neo, como así a denominaba Antón Lopo. Unha xeración a que lle veñen pisando xa os calcañares outros neo, e outros neo, porque hai unha sucesión extraordinaria, difosísima, de poetas mozos que realmente é sorprendente, pero é feliz. Aquí está, pois, Gonzalo Ermo. Está tamén Manuel Rivas, que é da Coruña, unha cidade que ele fixo literaria, un espazo literario, unha das grandes empresas que Manolo foi facer a Coruña. A Coruña é unha cidade de alta literatura, é escritor e xornalista. A súa obra escrita en galego está traducida a máis de 20 linguas, publicada nas máis prestixiosas editoras literarias do mundo. É unha obra que recibiu ademais numerosísimos premios. Era ademais el membro da Real Academia Galega. Manuel Rivas é, polo tanto, con todo isto, para min un auténtico embaixador da lingua e da literatura galegas do mundo. Un embaixador auténtico de Galicia, do mundo. Do mundo é máis na propia Galicia, onde tamén vivimos moitas veces como estranxeiros na nosa patria. E teño aquí na chuleta todas as listaxes de obras de Manuel Rivas que non vou ver a formas. Somente quería dicir que poeta, articulista, con artigos de columnas e artigos de fondo, contista, un gran contista, e novelista, un gran novelista, e por suposto un gran poeta. Para mí, Manuel Rivas é un escritor total, e ten un compromiso, eu diría que mesmo fanático, coa función poética da linguaxe. É un admirable compromiso, penso que pode ter un escritor. Sexa, no xénero que sexa, Manuel Rivas todo o que toca coa súa palabra non o devolve de algún xeito un escuro glóstrego no seu brillo. E, ademais, para min, un escritor sistémico no sentido de que non podemos entender xa a literatura galega contemporánea sen as contribucións de Manuel Rivas.
Non podemos entender a nosa literatura sen Sarmiento, nada que iba a ser un galego como Sarmiento. Non podemos entender a nosa literatura sen Rosalía, tampouco sen Manuel Antonio, penso que tampouco sen Conqueiro, sen Blanco Amor, tampouco sen Xoana Rivas e Xoana Torres, sen Xoana Torres nin Méndez Ferrín, e penso que tampouco se pode entender sen Manuel Rivas. Por lo tanto, él é un escritor que dialoga con toda esta literatura galega contemporánea, que a literatura galega medieval, que a materia artúrica e con todo un repertorio extraordinario da literatura universal. Para mí, Manolo, cando lle leo os seus artigos, as súas novelas, os seus poemas, parece un escritor navegante, un escritor embarcado no xurel, naquel barco que quixo contestar humildemente aqueles verteduras de lixo nuclear na costa atlántica. Eu imagino ainda embarcado no xurelo, e cando leo penso que é un navegante que navega esos altos mares, esos mares maiores da literatura, e desde ali nos manda como a un enrolado tamén, que nunca máis os seus textos. Pero por outro lado tamén o vexo na terra, vexo cavando na cosa común da historia e da literatura, na cosa común da historia e da historia da literatura, onde está enterrado moito do noso pasado, cavando tamén para devolvernos ese oxígeno, ese alento que a veces está sepultado e que tanta falta nos fai poetas camiñantes para seguir o noso camiño cara á liberdade e cara á dignidade. Dores de Brás naceu no Bergondiño, 1979, no Bergondiño, ali onde enchen e levadan as marés do mar do Mandeo e as marés das Deveixas Maduras. Licenciouse en Filosofía Hispánica pola Universidade da Coruña e fixo unha tese de doutoramento sobre a obra poética de Alejandra Pizarnik, Arquitectura do Desencuentro. Por lo tanto, é unha especialista nesta extraordinaria poeta. En 2009 publicou o seu primeiro poemario, Pouso de Perfume, en 2012 fixo a súa primeira inclusión, tamén era na literatura infantil juvenil, ou Peistón Carroque, que antes estábamos lendo. En 2013, co galardón da poesía, do Premio de Poesía do Concello de Carral, publicou Cronoloxía da Urxencia. Ao longo de todos estes anos, ademais, Dores de Brás traballa na literatura desde o seu blog, con proxectos de micropoemarios, esquigrafías, opios, traballo, diapositivas a clareo adentro ao vacío. A súa obra xa está traducida a outras linguas, está recollida xa en múltiples antoloxías e acaba de emprender un fascinante camiño, unha fascinante tamén aventura, coa edición, xunto con Antiótero, nun proxecto que eu penso que ten un grande futuro, que é o proxecto Apiar, non exclusivamente dirixido á edición, pero centrado tamén na edición. Para min, a poesía de Dores é tamén única, senlleira, no contexto actual, no noso tempo. Ela, non sei se debeu ou non, pero a min caime lembrar esas maravillosas cántigas do alén de Valente. Creo que ela establece a poesía contemporánea un diálogo nunca visto, penso eu, coa terra, mira que non se debe dialogar en Galicia coa terra e co desexo. Creo que son dous eixos fundamentais da súa poesía. En todo caso, a poesía de Dores, a mí lembra que falamos antes do navegante e do cavador, a mí a poesía de Dores lembra-me ao canteiro, o canteiro que experimenta, que devasta no cachote, que busca o rego axeitado, que lima e, sobre todo, que auxapa. Un traballo fino
unha autora que traballa na buxarda, para devolvernos lousas, pedras, ásteros porpiaños que ela derima, cos que podemos edificar esas pontes. Un traballo do que ela fai, as chapacuñas do camiño, como as perselas das que falábamos antes, nos permitan facer este camiño máis suave. Así que tenemos a palabra a Boqueiras.